Pois non sei que decirche. Cando me deixaches, quedei con Cristian. Estivemos hasta que pechou o paz. Eu xa estaba fatal. E logo, que pasou? Estivemos hasta que encenderon as luces. Eu iba tan mal que xa era o mesmo. Cheguei fai unha hora. Trouxome de volta. E que vas facer se entera Luís? Podes te meter nunha boa. Non se vai enterar, non te preocupes, vale? Pasou. Foi un polvo. Nada máis. Estivo ben, moi ben. Xa viches que ao final me quedei con Laura, non? Pois ao final foi. Tardamos en marchar, eh? Estivemos ata que cerrou o garito e despois levou nos Javi no coche ata casa. Eu iba medio cego, pero ela ia de carallo. Pero case mellor, eh? Así fodimos. Impresionante. Era da hostia, macho. É que non se che escapa unha. Agora que non se decate Silvia. Ese se decata que lle den polo cu. Non ten probas de nada. Foder. Cálmate, muller. Luís non se vai enterar de nada. Esquécete disto. Síntome fatal. Que llevo a decir cando vexa? Vai ser a matar, seguro. Non sei o que vou facer cando vexa. Cálmate. Esquécete disto. Foi un polvo. Ademais, agora non podes facer nada. Foi a hostia. A verdade é que esta tía mola-me moito. Se sigue así, igual quédome con este paso de Silvia. Ou que carallo. Mentre non se teren, a ver se podo foder nas dúas. Ai, ai, mazaconas, ti aproveita que a vida son dous días e non estamos para caralladas. Sí. A verdade é que Laura sempre me gustou moito. Ademais, ponme... O desta noite estivo... Xenial. Síntome fatal. Se non bebese tanto, esta non pasaría. A próxima vez non me deixes, vale? Non pasa nada, muller. Prometocho. Ti, cálmate. E esquece todo isto. Se non vai ser peor. Vale. Gracias por vir. Vale, eu marcho. Vémonos mañá, vale?
E ti tranquila, que non pasa nada, non se vai a enterar ninguén. Sí, decidino. Dúas mellor que unha. Ata que me corten o carallo. E que parvo serías. Esa oportunidade non se pode deixar pasar. Oiches, se che sobra unha, pa eso están os colegas, ou non? Home, por suposto, a dúbida ofende. O que pasa é que a ver como fago para traer as dúas e que se decaten. Vete, marcho. Vale, ó. Chámote, vale? Vete, ay, pero de verdade, é que... Hola. Ei, hola. Que tal? Sí. Oi, estiven con Cristian. Faloume de que estivera con Laura onta noite. Sí, sí, eso me dixeron. Non sei que farán se sentaron os seus respectivos. Pódense meter nun bon lío. Sí, vamos, eu penso mesmo. A ver que fa. Mira, Laura últimamente anda moi desfasada. Zorraco primeiro que pilla todas as noites. Se se entera Luis, non sei o que vai pasar. Pero bueno, está gañando a pulso. Bueno, ti xa sabes como é, Cristian. Sempre fai o mesmo, gustanlle demasiado as rapazas dos demais. Bueno, oye, yo me marcho, venga. Chao, chao. Chao.